Grazas, presidente. Cando ainda tiña algún chisco de credibilidade, alá no 2010, o señor Rajoy alertaba a opinión pública española no senso de que a fusión das dúas caixas galegas se fracasaba por motivos persoais, Galicia tería un problema moi serio. As razóns persoais, dicía, son inaceptables. E era certo, como tamén é inaceptable e persoal que polo mero protagonismo persoal e político o presidente da Xunta de Galicia decidise liderar un proceso de unificación financiera que, como algúns advertían, e hoxe xa todos sabemos, estaba chamado a rematar no máis absoluto dos fracasos. Eran días nos que Rajoy felicitaba públicamente a Feijóo pola súa xestión no tema. Leo textualmente: "Me gusta la fusión de las cajas y ojalá se pueda conseguir. Es buena para Galicia, para Vigo, para Coruña, para Santiago, para los gallegos y los depositantes, y no puede haber ninguna razón política que la impida". Mentras eso decía Rajoy, Feijóo abroncaba o Goberno e o Banco de España por poñer reiterados atrancos ao proceso e gabábase en multitude de tertulias radiofónicas e televisivas do seu relevante papel no asunto. Na foto da fusión, que toda Galicia lembra, Feijóo refulxía no medio dos dirixentes das caixas. El era o novo rei sol dunha nova era de progreso financeiro para esta terra. Rajoy e Feijóo, Feijóo e Rajoy saíron ca súa e, efectivamente, fundiron as caixas, pero fixeron no sentido metalúrxico da palabra. As licuaron ata facelas, literalmente, desaparecer. Onde había dúas non quedou absolutamente ningunha. Toda unha proeza económica que deixou a Galicia sen entidades de crédito, facendo perigar os aforros de moitas familias e a tradicional vía de financiamento e de acceso ao crédito da maior parte das empresas do país. Feijóo, o home que estaba no medio de todas as fotos, comenzou a recuar de inmediato e a opoñerse na beira deste camiño que xa non lle gustaba nun afán de reescribir a historia. Como case sempre a culpa era doutros. E a decisión do gran xestor convertíase agora de súpeto nun acto debido, segundo recomendaba, todos lembrarán, un determinante, custoso, sesudo e segredo informe. Por certo, hoxe tamén sabemos que nin era sesudo nin era determinante. O único que tiña de certo aquel informe é que era moi custoso. Dese estropitoso fracaso da fusión das bancas, das caixas galegas, dese apartarse do problema rapidamente, porque queimaba, ven o problema que agora temos que tratar. Ninguén se ocupou do patrimonio cultural das dúas caixas e das coleccións, nin da Caixa do Norte nin da Caixa do Sur. Había que fuxir correndo da fusión. Xa habíamos queimado, ou tiñamos queimado as competencias en materia de caixas, porque non hai peor competencia que as que non se pode exercer, e se non hai caixas non hai competencias. Pero, ao menos, ter exercido as competencias que a Xunta de Galicia tiña sobre o seu patrimonio cultural. E houve unha ocasión magnífica para falar coa Fundación da Caixa do Sur, de Caixa Nova, e chegar a acordos respecto da colección, e moito máis para falar co FROP e chegar a acordos sobre a propiedade da colección que tiña a Caixa do Norte. Pero agora xa non interesaba falar desas cousas. Todo o tema financiero xa non era cuestión da Xunta. O fracaso das caixas non iba con ela e era un problema exclusivo das circunstancias económicas do país e, por suposto, do goberno de Zapatero. E, debido a todo eso, dúas coleccións imprescindibles da cultura deste país, gañadas día a día cos aforros de todas as galegas e de todos os galegos, están, alo menos, unha delas en man dunha entidade financiera. Sabemos que no caso de a Caixa do Norte é propiedade do banco, a diferencia do que acontece coa Caixa do Sur, que é propiedade, como ben é coñecido, dunha fundación. Alo menos aquí hai un instrumento non financiero polo medio e hai certa garantía de sostenibilidade. No segundo caso, as 1.350 pezas, por certo, tan valiosas como as 500 e pico, 20 e tantas que hai na Caixa do Sur, están moito máis en perigo e non facemos nada. E cal é a resposta da Xunta de Galicia despois de que hubo persoas que llo pediron buscando un resquicio a tempo nas leixes?
a declaración como bens BIC. Como se facer eso atribuísen de inmediato a titularidade, remato xa, desas coleccións a Xunta de Galicia ou aos cidadáns de Galicia por algunha vía. E todos sabemos que iso é falso. Este deputado leva feitas ao Departamento da Xunta correspondente máis de 30 preguntas sobre bens BICs da provincia da Coruña. Preguntaba cal era a data última de inspección dese ben e a segunda das preguntas que facía respecto dos mesmos cales os horarios de visita. Por suposto, non se me contestaron nin unhas nin outras, sinceramente porque non se fixeron actas de inspección na grande maioría dos casos, nin tampouco existen horarios de visita. Este é o que nos agarda no futuro respecto desas coleccións. E para rematar, só decir que o Grupo Parlamentario Socialista ten presentado unha emenda para garantir que as coleccións que xa son públicas e existen na cidade de Vigo a de pintura e na cidade de Ourense a de gravados se manteña nesas mesmas cidades, porque a arte tamén é unha forma de facer cidade, de compromiso e de estar ao pé cos cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Caamaño.